as alegacións que hoxe presentamos o Sindicato Labrego Galego a este novo regulamento que se nos propón para desenvolver o canon da auga e para desenvolver a Lei de Augas de Galicia evidencia o que vimos denunciando desde a nosa organización no mesmo momento en que se publicou a lei. Esta lei, e polo tanto os regulamentos que a desenvolven, e este en concreto evidencia moi claramente, non ten un afán de racionalizar o consumo, nin desde logo de velar pola calidade das augas. Esta lei e este regulamento teñen un afán claramente recaudador, exclusivamente recaudador. Por que? Bueno, pois por outras razóns fundamentais. A primeira é que nas propias declaracións xa da propia Consellería se dice que entenden que é unha medida que se desenvolve neste regulamento e na lei que quen contamina paga e quen contamina máis paga máis. Se a isto lle engadimos o explicitado no primeiro regulamento que desenvolvía a lei, que é no que se dicía claramente que Augas de Galiza como organismo podía constituir ou formar parte de entidades mercantiles, temos xa o círculo pechado, temos xa o negocio feito. Polo tanto, do que se trata é de contaminar, de pagar e de recaudar a empresa que vai xestionar toda a auga do noso país e, polo tanto, que vai xestionar toda esa especulación que se vai dar en virtude desta lei e dos regulamentos que hoxe a desenvolven. A segunda evidencia de este afán recaudatorio, deste facer negocio da auga, é tamén o que nos viñeron dicindo ao medio rural todos estes tempos en campañas electorais para tratar de calmarnos, para tratar de que non nos levantáramos iso medio rural en contra desta lei, cousa que non conseguiron, pero que desde logo poido haber xente que se creera aquilo de que os usos agrícolas iban a estar exentos, mesmo saíron con declaracións en acordo con algunhas organizacións agrarias, non desde logo co Sindicato Labrego Galego, pois eses usos agrícolas que iban a estar exentos, según nos prometeron en campañas electorais, agora nos quixéramos retar a calquera dos do Goberno galego, a calquera dos da Consellería e desde logo aos tamén de Augas de Galiza que nos dixeran en que apartado, en que punto deste regulamento se evidencia esa exención para os usos agrícolas. Porque non a puxeron en ningún lado, porque os usos agrícolas están suxeitos igual que calquera outra actividade, mesmo a auga para beber. E os usos agrícolas, ademais, o que nos dicen é que estarán exentos únicamente cando non contaminen, pero quen determina, outra vez máis, que é a contaminación, cal é o nivel de contaminación, cales son os parámetros polos cales se nos vai medir se contaminamos ou non contaminamos, curiosamente é a mesma empresa, Augas de Galiza, con ese afán recaudador de que quen contamina paga e, polo tanto, engrosa as arcas deste organismo. Polo tanto, ese xeito aleatorio de determinar que as explotacións, si contaminamos, pagamos tamén, parecenos que é, unha vez máis, unha tomadura de pelo e, desde logo, un feito grave sin precedentes na historia deste país. E, por último, e non por iso menos importante, outra das cuestións centrais que sempre tamén nos prometeron para o rural, esa tamén que nos íbamos librar tanto aquelas persoas que tiñamos pozos particulares como as que tiñamos traídas veciñais, que íbamos tamén estar exentas do pago dese canon, porque, bueno, pois nós xa fixemos esa infraestructura para abastecernos de auga para a nosa vida. Bueno, pois eu, o segundo reto que lle lanzo é a que nos digan tamén, a que nos concreten tamén onde está esa exención para os pozos particulares e para as traídas veciñais. Desde logo, o artigo 7, que é no que se fala das exencións e das non suxecións, non está por ningunha parte ese non cobro para a auga que no rural temos que levar ás nosas casas se queremos beber, se queremos poder vivir para nós, para o noso gando e para a produción de alimentos. Pensamos que estas cuestións son tan graves, pensamos que estas cuestións son tan fundamentais para a cidadanía galega, pero desde logo, desde o agro, desde o Sindicato Labrego Galego, non imos deixar pasar, sin pena nin gloria, este regulamento que desenvolve esta lei das máis lesivas, temos dito xa noutras ocasións,
Desde a democracia entendemos que non se nos pode estar dicindo á sociedade galega que quen contamina e paga é a solución, se temos en conta, ademais, que no agro, nas nosas terras, nas terras que os labregos e labregas xestionamos para a produción de alimentos, se está fomentando, neste momento, ademais, claramente, non? Con toda unha serie de normativas que se depositen na terra agraria os lodos das depuradoras das cidades. Si eses lodos das depuradoras van a pasar a engrosar a cantidade de contaminante que vai haber nas nosas terras por orgánicos ou por fertilizantes, evidentemente nós estamos outra vez máis cargando con unha culpa que non temos, cargando con un aspecto contaminador que as explotacións en moitísimas ocasións non temos, e que desde logo o que menos fan é velar pola saúde das persoas e pola saúde da nosa terra tamén. Por eso ese aspecto aleatorio de que vai determinar Augas de Galicia que as explotacións agrarias, na medida en que seamos contaminantes, tamén paguemos, que é o que establece neste regulamento, parécenos, ademais, un absoluto despropósito, tendo en conta que tamén é o agro o que queren dirixir a contaminación que se xenera tamén nas cidades con eses lodos de depuradoras e que pretenden que botemos as nosas leiras para que despois non las veñan a medir e para que despois nos veñan a decir que nós contaminamos e que, por lo tanto, nós tamén temos que pagar para produciremos alimentos para a ciudadanía.